Veciños, a unhos saenlles bixocas e a outros saenlles veciños, veciños. Ai la lelo, ai la lalo, galego hai que falalo. Ai la lalo, ai la lelo. Ola, Ramón. Podes? Hombre, Berto, pasa, pasa. Ven probar o viño novo. Toma, toma, que está caralludo. Non, Ramón, grazas, pero eu só viña a pedirche un favor. Bueno, eso depende do que sea, non? Claro. Imos ver, eu viña a pedirche a túa opinión culinaria respecto duns pratos que estou a preparar co gallo da inauguración en breves datas da miña casa e gustaríame que ti, como experto neste tipo de convencións sociais, me prestaras o teu padal, se tiveras a ben, e me fixeras o favor. Non che entendo unha palabra, chico. Desde que volviste de Santiago, estás raro de cojones, Que me estás... Que esa palabrería toda? Que me queres? Que se me acompañarías á miña casa, eu convídote a xantar. Que me queres invitar a xantar? Pois invítame, hombre. Invítame como Deus manda. Invítote a xantar, veciño. Ya está. Ven comigo xantar á miña casa, veciño. Non podo, que estou trasfegando no viño. Aquí levo toda a mañá. Outra ocasión será mellor. Ben. Que faz? Pero insísteme un pouco. Hai que insistir un pouco, pero todo don saliche. Di, sí o sí, di, sí o sí. Sí o sí, pois... Ven, acompáñame, Ramón, veña, anímate, ven comigo comer. No, mira, de verdad que estou aquí moi liado, levo toda a mañá. Outra ocasión será mellor. Ven xantar comigo, Ramón. Bueno, logo, se hai que ir, vaise, se hai que ir, se va, hombre. Xa quedarás tú para outro día, xa está, non pasa nada. Veña. Espera un momento. Lina! Vou comer a casa Folgueira! Ai, bueno. Ramón, unha cousa. Terás cilantro e alxinato? Sí, hombre, claro que sí, hombre. Lina! Quédanos cilantro e... Que máis? Alxinato. E al gitano! O qué? Non nos queda. Debémoslo gastar todo na matanza para facer os callos, sabes? E logo non ten muller que che cociño, que? A min, Ramón, o que máis estimulante me resulta son as avangardas. Movementos como o dadaísmo, o cubismo, o futurismo. En especial, os versos creacionistas de Manuel Antonio. A min reflíctenme unha poesía, unha lírica espectacular. Sí, tamén me parece, sí, iba a dicir ahora. Espérate un segundo. Hoxe vamos comer a casa Folgueira. Imos ver que nos ten preparado para xantar. Nunca fala, Ramón. Con ninguén, veña, vamos. Senta, Ramón, que eu, se me permites, voulle dar uns últimos retoques. Sí, hombre, Non hai prisa. agora a comida. Veña. Xa son horas, Non hai fillos, non hai Comeunas todas a túa nai Non deixou nin ras, comeu sen parar Aínda a reventar
Mira, pai. O pan da fai unha semana, mira. Deixo non secar todo. Rioja, Gran Reserva, 1983. Bueno, vamos a ver. Bébese. Pero como o meu non é... Nah. Mira, este primeiro que che traio é unha ensalada morna de gamba con guacamole de mango e alga codium. Ajá. Vai no probando e a ver que me dis. Bueno, logo. Bueno, unha tapiña para empezar. Non lle deben quedar platos pequenos. Ben, Ramón, vas Bueno, ben? ben. Bueno, este que che traio, de segundo, son raviolis de cabaza con manteiga, salvia e amaretis. Ajá. Proba, a ver que che parece. Estos son uns macarróns. Que dixo que é isto? Están rellenos dunha pastramada. Outra tapiña, mira. Mira. A ver cando trae algo de comer xa. A ver. Moi rápido comes, Ramón. Bueno, Tiñas fame? son horas xa. Bueno, este é un carpacho de solombo de boi ao foie gras con vinagreta de trufa. Ajá. Disfrútao. Ai, Dios mío. Había máis gorda, unha lousa. Mira, unha lousa. Acabaron os platos, claro. No, está preparado este pan para facer unha festa, sí. Pero limpiaría isto. Ben. Todas as tapas está ben, pero non enche nada. Ben, Ramón, e para rematar, traeche este exquisito xelado sobre soufflé de chocolate con noces. Como para rematar? Como para rematar? Que este é o postre? A sobremesa, sí. Si, no, sobre a mesa xa o vexo que está, xa. A ti parece normal, mandar a xa xente para casa, sin comer ni nada, parece normal isto. Mira, voucho comer. Pois non facerte un feo, pero isto non se fai, isto non se dá a un veciño que te ven aquí a axudar a facerte un favor, oíste? Dándolle que? Comida? No, que me das? Mierda, algas, que me das algas? Algas non son comida, hombre. Algas comen os peixes. Algas non son comida para xente. Se non che vale queimo! Se non che vale queimo! Se non che vale queimo! Que terrou unha cocha, que terrou unha cocha, que terrou unha cocha, que
que te roa unha cocha, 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 que te roa unha cocha. Ei, desperta, carallo, que te quedache nubilado todo. Que digo que mañá ves comer a miña casa, a non se aprendes a facer algo decente. Oiche, Moi ben, Ramón. veña, vémonos pues. Este chaval non ten ni idea, Vou a medio comer. Non sabe ni fretir un huevo. Non sei como non morreu de fame lá en Santiago. Mañá, ven a miña casa e voulle enseñar como se fai un bo xantar. Veña. Veciños, unos rompen os fuciños e outros teñen veciños, veciños, yeah. Ben, Ramón, e para rematar, tráeche este xelado con suflé de merda con patacas.